A Xunta presenta a proposta de calendario laboral para o 2026, na que inclúe como festivos autonómicos o 19 de marzo, o 24 de xuño e o 25 de xullo. O Consello aprobou tamén poñer en marcha antes do verán o plan de cirurxía menor en atención primaria. Esta mañá celebrouse un novo Consello da Xunta no que o equipo de goberno autonómico afondou en diversas cuestións. Unha das primeiras en tratarse foi a proposta do Executivo galego para o calendario laboral de Galicia no 2026, no que se inclúen como festivos propios da comunidade o día de San Xosé, 19 de marzo, o día de San Xoán, 24 de xuño, e o día de Galicia, o 25 de xullo. Recordarlles que a normativa estatal establece 14 festivos anuais, 2 elexidos por cada concello, 9 que son de carácter obligatorio e que non poden ser sustituídos salvo que caigan en domingo, son o 1 de xaneiro, Venres Santo, 1 de maio, 15 de agosto, 12 de outubro, 1 de novembro e en decembro o 6, o 8 e o 25. Ben, pois no ano 2026, o 1 de novembro, o Día de Todos os Santos, e o 6 de decembro caen en domingo. E, polo tanto, a Xunta de Galicia propón sustituílos polo día de San Xosé, 19 de marzo, e polo día de San Xoán, o 24 de xuño. No eido sanitario houbo un acordo no que afondou o conselleiro da área, Antonio Gómez Caamaño. Trátase do plan de cirurxía menor en atención primaria para realizar operacións sinxelas nos centros de saúde e que se porá en marcha antes do verán. O plan xurde con 3 obxectivos moi concretos. En primeiro lugar, facilitar o acceso dos pacientes a intervenciones cirúrxicas menores. A realizar esas operacións nos centros de saúde podemos responder con máis axilidade ao tempo que reducimos as listas de espera da atención hospitalaria e garantimos a equidade asistencial en toda a comunidade. Entendemos que se trata dunha iniciativa especialmente beneficiosa para a poboación do rural, na medida en que evitamos desplazamentos innecesarios aos centros hospitalarios. En segundo lugar, queremos unificar os procedementos a través dun protocolo normalizado de traballo que garanta que as cirurxías menores e a atención primaria seguen as mesmas prácticas nas 7 áreas sanitarias de Galicia. Rueda tamén anunciou que o Consello acordou que a partir do 1 de maio se incrementen as axudas que perciben mensualmente as familias acolledoras da comunidade galega. De hoxe, máis do 60% dos nenos e adolescentes que están en acollemento familiar ou están nunha familia e menos do 40% están nun centro de titularidade da Xunta de Galicia. Por tanto, queremos seguir incentivando o acollemento en familias e hoxe o que acordamos foi aumentar en 75 euros o mes a chega ás familias que acollen nenos entre 3 e 18 anos, que agora pasarán a percibir 425 euros o mes, que se engade os aumentos que fomos experimentando necesarios, dende logo, nos últimos tempos,